Nos próximos días sairán a licitación dúas obras en infraestructuras hidráulicas que permitirán ao Concello de Muros eliminar un importante foco de vertidos ao río Valdexería. A mellora de infraestructuras hidráulicas en Freixeiros, en Esteiro e en Arriba da Besada, na parroquia de Serres. Son dúas obras que completan un pouco pois todas estas obras que estamos facendo, que se levan facendo xa uns anos, para poñer a punto, digamos, pois o que é o saneamento e evitar tamén pois os vertidos cara ao río Valdexería e poder, por fin, pois hai que recuperar a praia da Virxe do Camiño para o baño, que sabedes que ten o baño non recomendado. Bueno, esperemos que con estas intervencións, máis algunha que temos tamén previsto facer, pendente de algunhas autorizacións, pois se poda, que no río Valdexería, pois se poda deixar saneada, digamos, toda a marxe do río e toda a zona do areal da Virxe do Camiño. A primeira das actuacións no lugar de Freixeiros, en Esteiro, ascende a máis de 200.000 euros e, ademais da renovación da rede, contempla o acondicionamento de todas as conducións á zona. A obra de Freixeiros é unha obra importante, sale a licitación por 200 e pico mil euros. Tamén vai a consistir, bueno, no acondicionamento de todas as conduccións de fecais e de pluviais na zona de Freixeiros, que na marxe, na parte baixa onde está o Colexio de Esteiro e na zona que vai ao muelle, e esperemos tamén que mellore bastante as condicións do río e da propia playa, posto que tamén ali somos conscientes de que hai algún vertido. A obra prevista na Besada, en Serres, suporá un custo aproximado de 140.000 euros.